no que cando emite a Comisión Europea un informe demoledor diante da situación das rías do noso país, o que di o goberno do Partido Popular é que ese informe é sesgado e parcial, manda tela, semella que a planta de gas no interior da ría de Ferrol debe ser unha cousa etérea, manda tela. Un país que non ten vergoña, gobernado polo señor presidente da Xunta de Galicia, en mesmo dicir que o grupo da Alternativa Galega se coaligue con Marcial Dorado, cando son vostedes os que teñen vínculos á cuestión do narcotráfico. Ese é un país que non é normal. Señora Yolanda Díaz, por decoro hacia o Grupo Parlamentario Popular neste caso, pregúntale que retire a palabra de vinculación con algo. Non me vou a retirar do mesmo xeito que a presidenta que non que obrigou a retirarlo o señor Feijóo. Non me vou a retirar. Eu vou a retirar de ningún xeito. Senón que se retirase o que dixo o señor Feijóo. A retiro eu porque teño capacidade para elo. No, perdone. Fascismo. O señor Feijóo falou aquí e dixo que non me vou a retirar. Queda retirada esa expresión da orden do día. Estos son vostedes. Non é miña madre. Lamentables, teñen medo, aunque estamos a vivir aquí, teñen medo. Cando queira vou a seguir. Señora Pousa, creo que señora Pousa, mire, retire esta iniciativa, é o mellor que pode facer. Retire a iniciativa por varias razóns. A primeira, porque vostedes están gobernando, xa teñen que cumplir co mandato, como lle dixo a señora Carmen Gallego, teñen que cumplir co mandato do 15 de marzo deste ano. Retire a iniciativa e póñanse os manguitos dende a Xunta de Galicia e póñanse a traballar. Teñen dous graves problemas no noso país: o paro e un corralito, que son as preferentes, e despois de un mandato 4 anos, máis de 7 meses, siguen sin facer nada, enganando a xente. Un exercicio, como dixo a voceira do PSDG-PSOE, de cinismo político, efectivamente. O mesmo que votaban pola mañá a favor, pola tarde, efectivamente, dicían que non. Señor Pedro Puig, como se sinte vostede? Como se sinte? Como se cualifica o que fixeron vostedes, vostede que é o voceiro do Grupo Parlamentario Popular? Como se cualifica o que fixeron vostedes? Digan os galegos e as galegas, os dos corralitos, como se califica o que fixeron vostedes onte nesta Cámara Galega? E vou a seguir tamén con alguna reflexión. Primeiro, sí, descarado, home. Alguna pregunta, señora Pousa? Acábase, bueno, perdón, Pousa. Acaba de aprobar o Partido Popular unha serie de recomendacións tamén. Señora Prado. Prosiga, señora Díaz. Dicía, señor presidente, que se acaba de aprobar por parte do FROC unha serie de normas respecto da aplicación de os instrumentos híbridos que se chama de capital e deuda subordinada. Unha de elas ten que ver no punto 6 respecto das cantidades que poden ser obxeto de arbitraxe por parte dos afectados das preferentes. E atinxe esta cuestión a un límite, como saben vostedes, de 10.000 euros para as persoas que podan acudir a arbitraxe. As asociacións das preferentes teñen unha pregunta para vostede. Que vai a pasar respecto das persoas que superan esa cuantía de 10.000 euros en depósitos de aforro? Van a ser atendidas nas arbitraxes ou non? En segundo lugar, no día de hoxe, segundo nos din as asociacións de preferentes, hai 8.170 peticións no día de hoxe de arbitraxe no noso país. Tan só 2.032 resoltas. Que vai a pasar co que resta ata chegar a perto de 80.000 persoas afectadas? Vai a suceder o que están dicindo, que decían onte a asociación de xuíces pola democracia, que dicía que a arbitraxe o único que estaba a facer era seguir facendo negocio ás entidades financieras en detrimento ou nas costas dos aforradores do noso país? Que vai a facer o goberno galego? Vai a negociar co FROC e co señor
facendo o que fixeron onte no Parlamento de España, que é enganar a unha grande parte deste país, enganar aos aforradores e aforradoras de Galicia. E señora Pousa, retire a iniciativa, perdón, retire a iniciativa, é o mellor que pode facer, e deixen xa de exercer o turismo político. É lamentable. E señor presidente, lamentable que o presidente da Xunta poda decir que Juan Migueles como Marcín Dorado e él, que sabíamos que había nele e que as súas amistades son os narcotraficantes, non se exixa que retire o que dixo. Esta é a súa doble